programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Señoras, señores, amigos e amigas, benvidos. Gracias por estar aí, ben atopados. Iniciamos unha nova edición do programa Falemos, con entrevistas que, como estamos en campaña electoral, esta semana e a que ven serán sobre os candidatos nas diferentes listas e nas diferentes forzas políticas que teñen representación no Parlamento de Galicia. E abrimos este turno de entrevistas e de análisis sobre a campaña, sobre as propostas de goberno co candidato pola provincia de Pontevedra, Julio Torrado, do Partido Socialista e ademais veciño de Villagarcía. Señor Torrado, moi boa noite, benvido. Como estamos? Boa noite, moitas gracias por convidarnos. Bueno, como valora o debate de onte, quen ganou, como veu, como estuvo o seu candidato e este análisis ou valoración? Bueno, o que é evidente que creo que non, a noticia sería topar alguén que non crea que o seu candidato gañou o debate, non? Seamos exactos, eu sí que vin ben a José Ramón Gómez Besteiro, gustoume o ton moi pausado, moi propositivo, creo que lonxe de outras leas, pois a ciudadanía agradece un pouco que ás veces existan propostas, vin facer propostas moi sensatas, algunhas de moito calado, como a gratuidade da P9 e dende logo falar de cousas interesantes como a importancia da sanidade ou do emprego. En fin, eu vino ben e vin sobre todo a un presidente Rueda que sabe que lle quedan 15 días de presidente, porque a verdade é que actuou máis como xefe da oposición, non? Empezou o debate atacando os demais, non? Creo que ten máis ganas de ser oposición que presidente. Pero, insisto, creo que a noticia sería que alguén valorase que o seu candidato moi mal e os demais foron fantásticos. Por lo tanto, non son obxectivo. Non quero selo, pero non son obxectivo. Bueno, está no seu dereito, Sí, obviamente. Remedio me queda tamén, non? Está no seu dereito. Dos 5, 4 eran novos. Dos 5, 4 eran novos como candidatos. Claro. José Ramón tería que telo sido, pero, en fin, en Galicia funcionan as cousas como funcionan e non foi, e Rueda era a primeira vez que iba como candidato, ainda que, bueno... Notouselle nerviosismo a algúns, a uns máis que a outros?
Bueno, é certo que hai algunha candidata que se presentou que eu creo que non tiña que estar no debate, porque non ten sentido que estivera, foi unha decisión da TVG. Agardo que se tomara na TVG, non que a tomaran algún partido político. Pero argumentou que fora a Xunta Electoral, claro. Non, comentou que utilizaban os criterios que utilizaba ás veces a Xunta Electoral, pero non é certo. A Xunta Electoral, por exemplo, para establecer a disposición de carteles ou de publicidade electoral, utiliza outros criterios. Utilizou a TVG o criterio que, curiosamente, non digo nada, que é o mesmo criterio do PP. Casualidade, sería. E faltaron proposicións, sobraron, alguén estuvo no rifirrafe, alguén estuvo, bueno, incluso ese enganche que tuvo a Pontón con Rueda, Rueda con Pontón. Sí, a mí pareceume non apropiado, pero en fin, supoño que tamén ten que ver con unha cuestión estratégica, querían, os dous tiñan ganas de enfrentarse un con outro e creo que o levaron a extremos que non deberían. Insisto, eu vin bastantes propostas por parte de Besteiro e é certo que non tantas por parte de outros candidatos, fixeron algunhas, é certo, e Rueda eu vino falando incluso de moitas veces de cousas que non tiñan que ver con Galicia. Eu tive a sensación de que Rueda tiña unha dificultade para defender o seu goberno. Eu comprendo, pero claro, eu tampouco son obxectivo, a min costaríame moito defender o seu goberno, pero eu agardaba que el tivese un pouco máis de entereza, pero bueno, estamos vendo que non quere ir a máis debates, que o Partido Popular está escapando dos debates en todos os planos, parece que tampouco hai ninguén con moitas ganas de defender o goberno, a ver se vai ser que os do Partido Popular incluso van pensar que mellor que goberno o PSOE, non? Que se están tan distantes coas súas propias decisións. En fin, todo pode pasar, isto é unha cousa sorprendente. Como está indo a campaña, señor Torrado? A semana que ven decidimos esta, non? A semana que ven decidimos, sí, intensa, a pesar de que foi unha campaña convocada para empezarse en Nadal e terminarse en Carnaval. Eu creo que quen a convocou non tiña moitas ganas de campaña, pero nós levamos moito tempo traballando e eu creo que está bastante intensa e ademais polo que se percibe, pois co paso dos días e coa cercanía do día electoral, pois vese máis intensidade, aparecen xa máis propostas, máis tensións. Nós estamos moi presentes en todos os lados, intentamos chegar a todos os lugares, falar con moitos colectivos. Eu, ademais, teño unha presencia non só territorial, sino pola miña dedicación, especialmente no ámbito da sanidade, como estou no Parlamento, pois estou moi presente en outros lugares. Eu teño a sensación de que é moi intensa, pero bueno, eu estou dentro, tamén é certo que nós temos unha sensación de intensidade maior. E a clave está aí, eu creo que vai estar exactamente aí, a clave electoral, en se a ciudadanía percibe a importancia e a necesidade de ir a votar ou non. E eu creo que iso é o que vai determinar os resultados. Se os cidadáns van a votar, vai haber cambio, e se non van a votar, pois vai ser máis difícil, posible, pero máis difícil. Dos actos celebrados hasta o día de hoxe, así os máis salientables, cales serían? Dos actos electorais? Sí. Bueno, nos evidentemente agradecemos moito a presencia que ten en Galicia o presidente Pedro Sánchez. Creo que tamén fixemos uns actos moi interesantes cando presentamos non só a candidatura completa que encabezaba Besteiro, sino fixemos prácticamente hai un pouco máis de 5 semanas unha convención política onde debatimos, incorporamos a moitísimas persoas do mundo da universidade, da empresa, da investigación, da ciencia, que viñeron a aportarnos durante un fin de semana ideas para o noso programa, para o noso plantexamento, para o futuro goberno. Tivemos, eu creo, aí, ese foi probablemente o ámbito onde máis debatimos de ideas, non? E despois é certo que a presenza pois, do propio presidente Pedro Sánchez ou a presenza nos territorios é moi interesante. E logo, a inversa deso, eu vexo unha conexión moi boa, a min gustame moito, do propio Gómez Besteiro, cando visitamos lugares a priori non tan visitados por pequenos, digamos, onde conectan moi fácil e moi rápido coa xente. Eu sempre comento con maior parte de persoas que se pudera coñecer unha por unha todas as persoas de Galicia, eu creo que non faría falta nin celebrar eleccións. Isto é moi difícil, pois somos 2.700.000 galegos e galegas, máis os do estranxeiro, entón, bueno, creo que hai un problema de tempo para eso, pero vexo ben. Como ve a campaña nos mensaxes do resto? Mais que valoralas, hai cuestións que habría que sacar, hai cuestións, digamos que máis ou menos contaminantes ou máis ou menos ácidas, ou está sendo unha campaña moi lai? Bueno, eu vexo unha intención por parte do Partido Popular de que non haxa campaña. O Partido Popular quere falar do que lle interesa a Feijóo e do que lle interesa a Ayuso. Porque se un fai a recopilación de todo o que ten dito Rueda toda agora,
eu creo que prácticamente non hai nada que teña que ver directamente con Galicia, nada. Eu vexo que nós, dentro do Partido Socialista, desatascamos problemas industriais, como pode ser a Alcoa na Mariña e Lucense, como pode ser a chegada de novos contratos a Navantia en Ferrol, como pode ser a liña de alta tensión para Estelantis Vigo, que garante unha produción a 4 anos, e non vexo a Rueda facer nada nese sentido, é dicir, non está facendo nada máis que falar de que mal o Congreso dos Deputados e que mal Pedro Sánchez, non? Como si quixese que isto fose outra vez as eleccións xerais que perdeu Feijóo, e non son eso, non? E por outras bandas, por outros partidos, vexo vos eslóganes, hai que recoñecelo, comunicativamente vos eslóganes, dos que despois non vexo nada concreto, non sei como se van a levar a cabo, claro, prometer é máis fácil que cumplir, pero, bueno, nós estamos por agora xa cumplindo de antemán con investimentos e facendo algunhas propostas das que presentamos tamén como se poden artellar. Logo entramos nelas. Sí. Como valora as enquisas o Partido Socialista e vostede, lóxicamente, ata o día de hoxe? Bueno, eu quero lembrar que as enquisas teñen dous planos. Un é a enquisa que se fai, as empresas demoscópicas son moi fiables, os traballadores que as fan son moi bons traballadores, coñezo ese ámbito, ademais, pola miña vida profesional, e outros son as enquisas publicadas, que son campaña electoral. E digo porque creo que decir hai 6 meses, 8 meses, ante as eleccións xerais que tivemos no verán, eu vía enquisas onde prácticamente era unha carreira. Primeiro Feijóo iba a ter 150 deputados, logo 160, 180, 200, 215, parecía baltar co coche, non? Chegaba un momento que non era... por un momento iba a ter máis deputados dos que había no Congreso. E chegaron as eleccións, e chegou a votación ao presidente, e chegou a conformación dun goberno e o presidente Pedro Sánchez. Entón eu creo que evidentemente hai moitas enquisas. Teño un dato que lín hai pouco de xente moi fiable. O ano pasado, en 2023, publicáronse en España 6 enquisas ao día. 6. Creo que temos un empacho de enquisas, a todo o mundo gustalle como a intención de ter información antes de que suceda. Pero a realidade é que cando sucede normalmente se distancia bastante das enquisas publicadas. Outra cousa son as que manexan os partidos internamente, e nós temos algunha información que nos di que o cambio está na man. Está na man. Na man, sobre todo, os cidadáns. Si van a votar, vai haber cambio. Como segunda forza? Nos vamos a liderar ese cambio. Que en Galicia non houbo nunca un goberno alternativo ao Partido Popular que non fose liderado polo Partido Socialista. E isto é unha realidade que é así. Eu sei que ás veces parece que o digo contra alguén, non é así, é dicir, pero a realidade é que os cidadáns, si creen que hai cambio, é porque vai liderar o Partido Socialista. Si non, escollen oposición, e aí teñen o seu dereito, obviamente, e probablemente poden escoller a algunha xente para facer oposición, pero cando queren escoller goberno, e agora estamos a piques de poder escoller goberno, vai sempre liderado polo Partido Socialista, e aí vai estar a clave. Nas enquisas, nas publicadas, como vostede matiza, cree que lle pesa a lousa o presidente Sánchez polo tema da amnistía, polo tema de Cataluña, etc, etc, etc? Eu non vexo, é que lamento contradecir o Marco, eu non escoitei a ninguén, pero a ninguén digo na miña familia, tomando un café no traballo, nos ámbitos onde podo coñecer outra xente, tal, que me fale da amnistía, a mí falanme da sanidade e de por que hai que esperar tanto para unha cita en atención primaria, e falanme de por que non podemos... Pero volve, está hoxe ou mañán, ou creo que mañán ou pasado, volve ao Congreso. Sí, pero que esas son as eleccións autonómicas. Vou poñer un exemplo. No, eu digo si interfieren, porque, entre outras cosas, hai moita xente que fala desto, ou unas campañas pero podrá falar, de algunhas formas... Decir, eu, sobre todo, estou moi interesado en que a xente opine cando chegan as eleccións catalanas. Pero a mí, quero decir, parece ben, vamos, todas as opinións poden ser reais, pero nas eleccións autonómicas eu vexo que a xente lle interesan as cousas que dependen de... Permítame poñer un exemplo. Eu creo que o que nos pasa coa política estatal e a galega é o seguinte: que pasaría mañá, con este debate ou con outro, se a presidenta do Congreso dos Diputados, hoxe a socialista Francina Mengol, parara unha votación porque cando se está votando, ela mirando para os deputados vise que na Cámara, de repente, polos que hai presentes e ausentes, o Partido Socialista vai perder unha votación? Bueno, isto sería incomprensible.
pararía ese país. Isto pasou neste Parlamento de Galicia non hai moito. O presidente do Parlamento de Galicia, do Partido Popular, con maioría absoluta, parou unha votación en medio da votación porque deuse conta que había moita xente do PP fora. E perdían a votación. Parouse. Cambiouse a votación ata que a gañaron. Ás veces eu creo que hai moita xente, moitos marcos que lles interesa falar do que pasa no Congreso. Eu vexo que se publica todos os días cousas que afectan a deputados de Valencia, Baleares, Cataluña ou Murcia que non coñecemos. Pero non sei por que hai xente que non lle gusta falar da política autonómica. A política autonómica é a sanidade e a educación, e é que hoxe estamos aquí en Ribadumia, hoxe tiñen que vir aquí en coche, porque se quixera venir en autobús de Vila García era imposible, porque é unha competencia autonómica, pero aquí ninguén sabe nada de por que non funcionan os autobuses, da vivenda e de como facilitamos vivenda aos colectivos necesitados, mocidade para que se independice, do emprego que depende da política industrial de Galicia. De isto é do que fala a xente cando está aí fora. Ás veces os que estamos en política nos metemos en debates que non lle importan a ninguén. Entremos de cheo. Propostas económicas. Mar, agro, viño, horta, hoxe non, os últimos días e hoxe os gandeiros e agricultores están protestando en todo o país e non só aquí, sino no resto de países da Unión Europea. Eu creo que hai que facer unha reflexión sobre emprego e economía. Nos últimos anos, nos últimos tempos, España ven crecendo, no último ano algo máis do 5%, e Galicia, que crece, digamos, nese PAC de España, pero crece moito menos que a media española. Nos últimos tempos, nos últimos 15 anos, España gañou 1 millón de habitantes, prácticamente, casi na última década, digamos, e Galicia perdeu habitantes. Galicia vai a un ritmo menor ou contrario ao que vai o conxunto de España, que coas súas dificultades vai crecendo. Por que? Pois porque temos unha política económica e industrial inexistente. E isto é o problema. E isto en que deriva? En que non existen investimentos reais sobre sectores productivos. O mar vende de manifestarse hai moi poucas semanas porque dende hai 15 anos para aquí temos unha perda obvia de producción. Cando o goberno de Feijóo e Rueda empezou o seu goberno, alá por 2009, había en Galicia en torno, por redondear, 6.500 Permex. 6.500. Hoxe hai non chega a 3.500. Digamos que estamos aproximándonos a quedarnos na metade e baixando. A produción das rías, creo que podemos coller os datos oficiais que ofrece incluso a propia Consellería, son cada ano peores. E a situación vai empeorando e ninguén fai nada. Isto pode trasladarse ao agro, onde hai ademais un problema en todo o sector primario, que o productor está vendendo ás veces casi no precio de coste ou por debaixo. E hai un montón de intermediarios que están xerando un volumen de negocio a costa de que o que produce perde. Non hai ninguén na Xunta de Galicia a quen chamar, non hai ninguén dando unha resposta sobre isto. E xa non digamos do emprego industrial. En Galicia perderonse 70.000 empregos industriais co goberno do Partido Popular. 70.000 empregos. Que non son un, nin dous, nin tres, que sería un drama. 70.000. E claro, o resultado disto, 200.000 persoas mozas nos últimos 15 anos tiveron que emigrar de Galicia. Por eso saen algúns datos de porcentaxe de empregados e aumentamos. Claro, porque o volumen total de xente cada vez é menor. Entón, se traballan os mesmos e o volumen total é menor, claro que o porcentaxe crece, porque vaise xente. Por qué? Porque temos un país, esta Galicia, onde producimos menos oportunidades hasta que poderíamos. Porque é un goberno resignado, digamos. As propostas do Partido Socialista, cales serían? Bueno, nos estamos demostrando con algúns feitos que creemos nalgúna potencia industrial que ten Galicia. Como decía, acabamos de recuperar ou de potenciar a capacidade eléctrica para que Stellantis Vigo este consolidada no territorio. No norte, os contratos de Navantia son moi potentes. Ademais, temos algunhas potencias nas que o Partido Popular non é capaz de saber se vai para diante, para atrás, para a esquerda ou para a dereita. Por exemplo, as enerxías renovables, onde hai que facer un esforzo enorme por convertirnos nun lugar referente, que podemos selo, porque temos todas as características, con todo o respeto ao territorio e á poboación e garantindo as máximas proteccións, pero sendo un referente que ademais repercuta socialmente na nosa terra, porque eu creo que temos a capacidade para ser productores de enerxías renovables e iso ten que ser un beneficio en primeiro lugar para os que somos productores, que seremos nós, non? E isto é elemental. Temos que defender o noso sector productivo como a pesca. Recentemente temos problemas en Argentina, o goberno que apoiou o Partido Popular, o goberno de Milei, está iniciando un proceso que implica aranceles e dificultades para a pesca galega. Un sector
que Galicia é clave no mundo. E temos graves problemas, como teñen os armadores, que están vendo como teñen dificultades que estamos intentando resolver a través do Goberno de España. A Xunta de Galicia non se sabe nada deles por isto. E temos aí unha potencia industrial, unha potencia un sector moi potente no que debemos de concretar. E ademais, en Galicia, máis do 80% da economía prácticamente se produce entre autónomos e PEMES, e, por tanto, aí hai un elemento onde debemos de defender a capacidade e o traballo que demostran, pois a base de estar acompañando, de axudar, de tentar facilitar a burocracia, que isto é moi importante para que poidan ter un espazo onde crecer. Que pode prometer, con independencia do que onte dixo o seu candidato, o señor Besteiro, sobre a lei do litoral, que está recorrida ante o Constitucional e que, bueno, que agora xera moita, digamos que, preocupación no sector da costa. Bueno, con independencia non, eu creo profundamente que ademais o que defendeu onte o Besteiro, o que debamos defendendo moito tempo, é exactamente a posición na que debemos estar. Hai un problema en que Galicia non soubo e non sabe defender o litoral. Galicia preferiu, o goberno de Rueda preferiu enfrentarse ao goberno de España porque lle interesaba a Feijóo que resolver un problema. Tiñan únicamente que sentarse nunha mesa. Era o único que se lles pediu e non quixeron. Cabe lembrar que aí hai un problema sí coas competencias, digamos, quen ten a capacidade de ordear ese territorio. É unha competencia que pode ser autonómica. Hai que sentarse na mesa de negociación bilateral e resolvelo. Digamos, solicitar a transferencia. O Partido Popular, ante todas as sucesivas propostas que temos feito nós como Partido Socialista para solicitar ou demandar do Goberno do Estado algunhas competencias e negociar cales podemos incorporar e cales non, esta estaba explícitamente sempre proposta e o Partido Popular sempre votou en contra. Sempre. Negouse, porque temos cero competencias adquiridas, entre eles esta. E a inseguridade xurídica que vostede me fala, eu entendo, claro que existe, porque vendo o Partido Popular, que preferiu provocar un problema político por ir contra o Goberno de España que por defender a Galicia. Por poñer o exemplo, todo un debate sobre as posibles prórrogas ou o problema xurídico sobre as prórrogas da industria, do sector marindustria, só existe unha desas licencias, das concesións que pasou un problema xurídico, unha. E o motivo polo que pasou foi polo informe da Xunta de Galicia, que puxo problemas e denegouna. Unha, e foi a Xunta de Galicia. Eu creo que non hai maior inseguridade xurídica que un goberno que prefire facerlle caso que lle piden a Ayuso Feijóo antes que defender a súa terra e sentarse a negociar. E iso que defendemos nós, sentarse a negociar para resolver un problema que é legal e é competencial, pero que despois non vai ter problema en resolverse no aplicado, que é traballar para que un sector tan potente como o sector mar e industria este ben asentado no territorio. Que propón o PSDG en políticas sociais? Vivenda, sanidade, servicios sociais, claro, todo este paquete, porque vimos... Nese ámbito, nós creemos que hai un elemento clave que é a sanidade. E creo que todo o mundo é consciente de que a sanidade non funciona tan ben agora como debería, e, dende logo, non tan ben como funcionaba hai 15 anos, incluso. E isto é un problema, porque hai un avance da ciencia, un avance da tecnoloxía, e sin o sistema funciona peor. Hoxe, en atención primaria, no noso centro de saúde, cualquier persoa que vai a pedir ten moitas veces o problema de que ten unha cita 7, 10, 12 días. Isto é gravísimo, porque ademais de tardar todo ese tempo en ser atendido por un médico, pode provocar unha persoa de 70 anos que ten un problema dun virus respiratorio e que non respira ben e que ten unha dificultade. Se ten unha cita para a semana que ven ou finais da semana que ven, que vai facer? Esperar? Non debera. Entón, ante esa situación, vai a urxencias. Satura urxencias dos hospitais, que xa teñen os seus problemas. Todo é un problema enorme. Que propoñemos? Nos propoñemos un cambio de modelo en atención primaria que vai propoñer o máis claro para o usuario que cando solicite unha cita no seu centro de saúde vai ter unha atención sanitaria en como máximo 48 horas. E isto é posible facelo, isto nos temos proposto no Parlamento de Galicia, o PP votou en contra, obviamente, lamentablemente, pero era evidente que iba a facelo, pero nós creemos que isto é necesario. Hai algúns outros campos onde podemos mellorar, por suposto. Eu son de Vilagarcía. En Vilagarcía hai máis de 300 unidades familiares que demandan vivenda pública, demandantes de vivenda. As últimas vivendas públicas que se construíron en Vilagarcía construíron o goberno de Emilio Pérez Touriño, Partido Socialista. Hai máis de 15 anos. Están no Bosque dos Desamparados, que se chama ao lado da Campo da Lomba. Son as últimas que se construíron en Vilagarcía. Dende entón, cero.
E nós creemos que hai un problema de vivenda grave para as familias con menos recursos ou para a mocidade que quere independizarse e non pode. E nós creemos que hai que facer unha aposta aí. E defendemos que hai que dotar un investimento para 2.500 vivendas ao ano, porque é posible facelo, están as contas feitas, que poidan garantir vivenda ou ben para comprar a precios asequibles ou para aluguer a precios moi asequibles, especialmente para esos colectivos, familias máis vulnerables e mocidade. E creemos que aí son elementos vivenda, sanidade, as políticas sociais. Das políticas sociais, eu creo que o exemplo das residencias é moi claro. Non podemos vivir nun país no que con máis xente maior como temos, as políticas sociais destinadas ás persoas maiores en termos de residencias sexa que as empresas privadas as cubran e de vez en cando o sistema público pague unha parte dunha praza que é moitas veces inasumible. José Ramón Gómez Besteiro foi presidente da Deputación de Lugo. Baixo o seu mandato creáronse residencias públicas na provincia de Lugo. Residencias públicas que se poden pagar, que son moi accesibles para as persoas que necesitan. Ese é o modelo en Lugo. No resto de Galicia, o modelo do Partido Popular, da Xunta de Galicia, foi residencias privadas que moitas veces non se poden pagar e que durante a pandemia demostraron ser ineficientes porque as empresas privadas preferiron o seu lucro que o mellor cuidado. E necesitamos un investimento que defenda as persoas que máis o necesitan. Eu creo que temos que ir ás cousas que de verdade lle importan a xente, a súa sanidade, que vai pasar cando sexa maior, ou coas persoas maiores da miña familia, os rapaces, rapazas que van pensando en independizarse, como facelo, as familias con máis dificultades que teñen unha vivenda, que teñen unha aposta empresarial, a iso hai que dedicarnos e neso é no que estamos. En materia formativa, que propoñen? Fortalecer a FP? Sí, nos creemos que a FP Dual é unha boa experiencia e que, por tanto, hai que levala a todos os ámbitos especializados, a todos. Ahora mesmo funcionan certos ámbitos e ben, e hai que levala a todos. E, ademais, partimos dunha base en con o conxunto do sistema. Mire, hoxe, o factor que máis determina o rendemento escolar dun neno ou nena que entra no colexio, a donde vai chegar no seu rendemento escolar, o factor que máis o determina é a conta corrente dos seus pais. Sigue sendo o factor máis determinante. Moito máis que a súa capacidade, que as súas horas de estudio, a súa dedicación, e isto é unha desigualdade enorme. Entón, nos levamos moitos anos, eu lembro que en Galicia xa no ano 16 propuxemos as matrículas, primeira matrícula universitaria gratuita. Gómez Besteiro, sendo presidente da Deputación de Lugo, fixo para os estudantes de Lugo no campus de Lugo. O Partido Popular votou en contra sempre desto. Agora escoitei a Rueda anuncialo. Doulle as gracias e a benvida a proposta. Cando unha proposta é boa, eu creo que é de sabio rectificar e que rectifiquen nos dá razón. Nos ampliamos, creemos que hai que ir máis alá, porque hoxe en día é moi difícil na titulación universitaria entrar ben no mercado laboral sin un máster e por eso propoñemos tamén a primeira matrícula gratuita dos másters. Creemos que isto é necesario. Igual, na liña que o Goberno do Estado aumentou o volumen de becas ou está abrindo a liña de becas para as oposicións, porque non todo o mundo pode permitirse un ano e medio, 2 anos, 3 anos para unhas oposicións, e hai que becar e axudar económicamente a esas persoas para que todo o mundo chegue en igualdade de oportunidades. Pero esas matrículas gratuitas para a universidade e para os másters para nós son importantes para pelexar pola igualdade de oportunidades e que o sistema educativo despois dé as oportunidades necesarias para todo o mundo. Ao igual que os libros gratuitos de texto en primaria, que é un dereito que implantou o goberno Touriño, que retirou o goberno Feijóo e que vamos a implantar agora na chegada do goberno. O sistema educativo debe de priorizar as capacidades, o esforzo e o mérito das persoas e non estar sostido, basicamente, ou atado á capacidade económica das familias, que é o que pasa agora, aínda pasa agora, e debemos de dar ese salto. Señor Torrado, temos tede un minutiño para pedir o voto aos conveciños. Bueno, eu agradezo a cidadanía, en primeiro lugar, que escoite, que atenda e que participe na campaña electoral. E eu vou facer algo que eu creo que non é tan habitual. Eu non lles vou pedir especificamente que nos voten, claro que me gustaría, pero non lles vou pedir especificamente que nos voten. Eu pedirle que participen e que reflexionen se Galicia está mellor agora que hai 15 anos. Si no seu centro de saúde funciona igual agora ou non, si a vivenda que está máis asequible ou non, si o emprego é máis fácil de obter ou non, si as condicións laborais son mellores ou non, e pídolle que avalíen eso. E se creen que non está tan ben como debera e que merecen máis, pois eu creo que teñen que ir a votar. E cando vayan a votar decidan a quen creen que deben votar. Eu vou votar ao Partido Socialista. Pero claro, eu non son obxectivo. Por tanto, eu creo que a xente vaya a votar. E creo que deben de reflexionar sobre eso. E se están de acordo co que nos propoñemos, sí, que nos voten. E se non están de acordo co que nos propoñemos, que nos consulten, porque podemos debatir sobre o que podemos facer mellor. Pero se creen que todo eso é mellorable, necesitamos cambiar e ese é o cambio que ten que vir a Galicia.
Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Para min tamén. Boa campaña. Moitas gracias. Hasta unha vindeira ocasión. Nos vamos a publicidade. Ademais, hoxe temos unha nova incorporación como copatrocinador, Grupo J. Rey, o que lle damos a benvida, e recibimos a Rosana Pérez, candidata do BNG. Así que non o perdan, dentro de instantiño estamos aquí de novo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Pois de novo contamos xa con todos vostedes e contamos e lle damos a boa noite e a benvida a Rosana Pérez, candidata pola provincia da Coruña ás eleccións ao Congreso, vamos, ao Parlamento de Galicia e a Xunta de Galicia. Rosana Pérez, moi boa noite, benvida. Como estamos? Como vai a campaña? Moi boa noite. E antes da campaña, fágame unha valoración do debate de onte de A5 e na TVG. Bueno, a valoración no noso caso creo que é moi fácil facela, non? Por un lado, vimos a un señor Rueda que entrou como presidente e saíu como xefe da oposición á presidenta, e, por outro lado, vimos a unha candidata do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, que puxo medidas en riba da mesa, foi rigurosa, foi seria e ao mesmo tempo penso que creou moita ilusión, co cal, dende logo, non me preguntes quen ganou o debate porque eu teño claro. É que non ganou entonces? Ganou no Ana Pontón, sin ninguna dúbida. E Ana era a única veterana dos 5 que estaban ali, o resto dos 4 eran a primeira vez que se presentaban este debate. Veu nerviosismo, veu a uns mellor que a outros un pouquiño peor. Sí, vin ao señor Rueda moi nervioso, moi cinguido a un argumentario que non é un argumentario para Galiza
e, polo tanto, fixo titubear en máis de unha ocasión e realmente non o vin á altura de un candidato á presidencia da Xunta, sinceramente. O rifirrafe entre o galego, o uso do galego, o estudio no galego, como veo eso, incluso de, convivencia ou simpatía con Bildu? Vamos a ver, o tema do galego, eu creo que non hai moito debate no tema do galego. A cuestión está en que o señor Rueda é presidente en este momento da Xunta de Galiza en virtude, precisamente, entre outras moitas cousas, a que temos un estatuto e temos unha lingua propia, non? Por lo tanto, el debe defender esa lingua como debemos defender todos os galegos e as galegas. E o Bloque Nacionalista Galego do que está a falar é de que Galiza perde cada vez máis falantes, cada vez máis nenos e mozos de adolescentes cada vez falan menos galego e, polo tanto, nós entendemos que é unha obriga de calquera institución e de calquera responsable dunha institución non só defender precisamente a lingua propia, sino promovela e impulsala. E iso é do que estamos falando nós, dunha convivencia lingüística, evidentemente, pero entendendo que a lingua propia hai que coidala e hai que impulsala. O que non pode ser é o que está pasando na actualidade, aparte de perder falantes, que a propia administración autonómica pois impoña, como o decreto da vergonza, impoña normativa que proíbe o uso do galego en distintas materias no ensino. Eso entendemos que non pode pasar en un territorio con lingua propia de hai séculos e que nós queremos que se manteña moitos séculos máis. A semana que ven, o domingo o seguinte domingo, o día 18, decidimos os galegos. Como está indo da campaña e que destacaría da campaña das mensaxes, non só da do BNG, tamén faga algunha referencia ás restas, ou a dos restos das forzas políticas, as que lle gusten máis ou as que lle gusten menos? Bueno, a respecto da campaña electoral, pois é como todas as campañas, pero en serio, moitísimo máis intensa, polo menos no noso caso, non? E eu creo que un pouco no caso de todos e de todas, porque se nota unha pulsión e, digamos, unha expectativa que ao mellor en outras ocasións non víamos. Entón, isto está facendo reaccionar a todo o mundo. Os que pensaban facer unha campaña que pasase máis desapercibida, por exemplo, o Partido Popular, non é casual que nos puxesen as eleccións pois en pleno entroido e saindo prácticamente do Nadal, non? O Partido Popular é evidente que quería unha campaña de perfil baixo e, a xente, a cidadanía está respondendo precisamente a esas ganas de cambio e eu creo que eso nos fai mobilizarnos aínda máis a todos, non? En canto ao resto dos grupos políticos, eu bastante teño con ocuparme da miña campaña, quero decir, pero, supoño que estarán todos e todas tamén moi ocupados. Nós, a parte de ocupadas, estamos moi ilusionadas, porque, a verdad, ti sabes, vouche tratar de tú, disculpa, por favor. Ti sabes que, particularmente eu, levo moitas campañas ao lombo, como se suele decir, e a verdade é que estou notando unha receptividade á mensaxe do BNG por parte de moitísima xente que ata agora, pois polos motivos que fose, tiña certas reticencias, ou mellor en achegarse ou en compartir con nós, que non notaban outras ocasións. Mesmo falo de sectores concretos, non? Hai sectores que efectivamente ata agora te entrevistabas con eles e, pois eso, podían ter un poquinho máis de recelo e en este momento, de verdad, é verdad que hai moitos sectores aos que estamos convidando a actos, pero tamén é certo que hai moitos sectores que nos están chamando eles mesmos para Falamos logo de propostas, pero antes dígame, como valora as enquisas? Bueno, as enquisas, vouche dicir o que che dirán todos, supoño, non? As enquisas son enquisas, non hai que confiarse, é verdad que hai 4 anos
Lembremos o que decían as enquisas, por exemplo, respecto do BNG, non? Hai 4 anos tiñamos 6 deputados e deputadas no Parlamento Galego, en fin, nas enquisas máis optimistas nos daban entre 11 e 12 e conseguimos quitar 19 deputados e deputadas, non? Entón, bueno, as enquisas non deixan de ser unha variable máis que ademais xogan certos intereses, pero o que sí pensamos é que hai unha tendencia non só polo que din as enquisas, sino, como digo, polo que estamos percibindo nos distintos actos, non só nos actos meeting, digamos, tipo meeting, xa puro e duro, sino tamén nos actos sectoriais hai moita receptividade e convencida de que hai moitísima xente, non toda o di, pero que hai moitísima xente con ganas de cambio en estas eleccións. Entramos en propostas. En materia económica, que levou o BNG para convencer os votantes, os galegos? Bueno, que propón? Falar de materia económica, estamos falando... Falemos do mar, falemos da horta, do agro, falemos de turismo, falemos de forestal, do que vostede queira e considere indicado. Ben, decía, no, que en materia, o sea, decir materia económica, eso efectivamente é un campo amplísimo e eu voume cinguir, pois, pola zona na que estamos, pois, ao mellor os sectores que máis nos atinxen, no? Bueno, en primer lugar, e como non podía ser de outro xeito no meu caso, voume centrar no tema do mar, no? No tema do mar sufrimos en estes momentos, a día de hoxe, unha crise gravísima, sobre todo no marisqueo, pero non só no marisqueo, no? Bueno, unha crise que non é nova, non se produciu nas últimas choivas ni nos últimos temporais de outubro e novembro, sino que é unha crise que ven de moito atrás, de anos. Hai en datos oficiales, reflexado nos propios datos da Xunta de Galiza, unha baixada paulatina nos últimos anos, por exemplo, nas distintas especies de bivalvos, e en todos estes anos non se fixo nada, non? A xente do mar expresa claramente que algo está pasando no mar, que non se sabe o que está pasando no mar, pero que a productividade vai a menos. E claro, no mar pasan moitas cousas, o que non se pode é botarlle a culpa, como está facendo o Partido Popular en estes momentos, única e exclusivamente ao cambio climático. Bueno, nós non somos negacionistas do cambio climático, pero se entonces partimos de que xa se están a producir consecuencias de un cambio climático, de unha alteración climática, tomemos medidas precisamente para ordenar este recurso e esta actividade en función tamén das variables da alteración climática. Claro, e que está pasando? Está pasando que, como digo, anos descoidadas as rías. Anos donde as rías producían, se deixou ir sin moito máis coidado e, polo tanto, agora, como digo, estamos en un momento crítico, agravado, ademais, polas choivas que se produciron en outubro e novembro. Entón, medidas. Bueno, en primeiro lugar, o sector leva anos pedindo un estudo integral do que está a pasar nas rías, que nos dea unhas conclusións e, segundo esas conclusións, poder actuar nas rías. Ben, entón, eso sería o prioritario. Hai que elaborar, baixo o noso punto de vista, e así nos recollemos no noso programa, hai que elaborar un verdadeiro plano estratégico de recuperación das rías. E iso inclúe moitas cousas. Por exemplo, inclúe ese estudo, pero inclúe, ademais, por exemplo, un protocolo ineludível, un protocolo de baleirado dos encoros. Porque o que non é normal é o que está pasando hasta este momento, que as eléctricas campen as súas anchas e no momento en que a elas lles parece e no momento en que a elas lles produce maior beneficio, desafoguen ou baleiren os encoros. Cando hai un sector, augas abaixo, que se pode ver perxudicado. Xa ten pasado literalmente, que ao propio desaugado dos encoros se ten levado a mariscadores por diante. Afortunadamente, sin maiores consecuencias, pero literalmente así, claro. Se eso pasa con personas, evidentemente, todo o marisco o arrasa. Ademais, nese plan de recuperación das rías hai que incluir, e esa é outra das nosas propostas, a creación de un seguro público para danos, por exemplo, agora polo mal tempo. No sector agrario, existe un seguro, é verdad que non é a panacea de todas as cousas, pero sí que dá para ir cubrindo momentos difíciles como poden ser este. Bueno, pois nós queremos promover un seguro público
dende a propia Xunta de Galiza, que cubra, cando menos, uns ingresos mínimos, unha renda mínima de mariscadores e mariscadoras ou persoas que se poidan ver afectadas no sector do mar por todas estas inclemencias. Outro punto dese plano estratégico fundamental para nós sería potenciar todos os centros de investigación que ten a propia Consellería do Mar, que son varios e moi importantes, poñelos en coordinación cas universidades galegas e tamén en colaboración co propio sector para, efectivamente, analizar os problemas que está habendo na ría e encauzar saídas a raíz precisamente desos estudios, no? Por exemplo, aquí tivemos, e aínda non está recuperado de todo, determinadas enfermidades, por exemplo, nos berberechos, temos moitas especies invasoras que hai que tamén investigar como afectan as propias, en fin, as toxinas, hai unha serie de cuestións que hai que investigar e para iso hai que impulsar, e impulsar quere decir dotar orzamentariamente como corresponda aos centros de investigación da Consellería do Mar que en colaboración cas universidades e o sector fagan todo ese traballo. Ademais, hai outras medidas a maiores. Por exemplo, efectivamente, ter un control e procurar erradicar, donde sea posible, ter un control das especies invasoras. Aquí temos unha especie, teríades oído falar moitas veces da famosa ouxa, é unha especie que se come directamente o bivalvo, non? Bueno, pois aquí levamos, nos reclamámoslo no Parlamento Galego no seu momento e non hai solución, é dicir, en fin, o sector fai como pode, intenta evitalas como pode, pero é algo, unha especie que está aí, que hai que tratar, buscar a maneira de que non ataque o marisco, porque é outra cousa en contra. E logo, e por último, por acabar con este tema, hai moitas cousas máis, pero logo tamén hai que ter un control estricto, absolutamente estricto, da semente que entra de fora. Nos promovemos, no noso programa electoral recollemos que ten que haber a creación de unha sementeira pública ou mixta entre a propia administración e o sector para producir semente autóctona. Non se entende como a día de hoxe en un país como o galego, principal referente hasta hai moi pouco precisamente en exportación de bivalvos, non se entende como non temos surtido propio suficiente precisamente para suministrar en momentos como estes, donde fai falta semente, que temos que importala. Importámola de Portugal, importámola de Italia, importámola de Francia e, bueno, nos creemos que somos un país o suficientemente importante en cuestións pesqueiras e marisqueiras como para producila nós. E iso hai que promovelo, insisto, dotando orzamentariamente e creando esa empresa, por decirlo de alguma maneira, esa entidade pública ou público mixta para sermos nós precisamente produtores tamén de semente de bivalvo, de produción propia, de produción autóctona. Turismo... Bueno, así rapidamente, ahora xa, claro, detíveme moito no tema do mar porque estamos en un momento moi complexo. Está ben, pero bueno, podemos falar... Consumo tempo donde queira. Podemos falar efectivamente de outros sectores. A ver, turismo, por exemplo. O agro, o viño, aquí hai moito, a horta, estamos... Exacto. Turismo... Hoxe están, bueno, hoxe e todos estos días, os agricultores e gandeiros non só de españoles e galegos, sino de toda Europa están pois en protesta total porque isto prácticamente é insostible para estes sectores. Claro, bueno, pois vou empezar por aí porque ademais acae moi ben tamén ao sector do mar, non? Protestan, precisamente, empezaron esas protestas en distintos países europeos, agora xa están no propio Estado español e protestan fundamentalmente, hai máis cousas, pero fundamentalmente protestan porque se están importando hacia Europa produtos que aquí lles están prohibindo producir. E iso tamén é o que está a pasar no noso mar. E non en igualdade de condicións sanitarias. Exactamente. Non só en desigualdade de condicións sanitarias, sino incluso, en moitos casos, en desigualdade de condicións laborais. Bueno, é moitísimo. Eso por descontado. É moitísimo máis barato traer a produción, neste caso do agro, pero tamén podemos falar da do mar, de outros países, porque en outros países non teñen as condicións laborais que temos aquí, evidentemente lle sale máis barato. Bueno, pois efectivamente, a Unión Europea
dende hai moitos anos, foi impoñendo cada vez máis normas e cada vez máis restriccións á produción. Co cal, en este momento, con que nos encontramos? E foi unha cousa que vivimos na pandemia e que non hai tanto tempo e que deberamos recordar. Con que nos encontramos? Nos atopamos con que eso que se fixo tan famoso na propia pandemia, que hai que ter soberanía alimentaria, e iso é producir ti mesmo para o teu consumo propio, é dicir, para o consumo propio do teu país, eso está restringido por unha serie de normativas europeas e estatais. No, pois ben, sin embargo, todas as prohibicións e todas as restriccións que teñen aquí os nosos gandeiros, os nosos agricultores ou os nosos mariñeiros, resulta que non pasa nada cando a propia Unión Europea é a que está importando masivamente produtos de outros terceiros países que evidentemente están atacando o modo de vida dos nosos propios povos e da nosa propia produción, no? E, bueno, esa é unha das causas. Claro, evidentemente, aquí levamos moito tempo dicindo que por que, por exemplo, no? Poden pescar sardiña en Portugal cando nós xa non temos e encima vir a vendela a Vigo. Claro, pois isto que está pasando tamén no agro, no? Bueno, pois todas esas cuestións nós temos que ter un goberno galego que lidere, que non o fixo hasta ahora, a defensa precisamente desos sectores. En canto, e non quero despistarme, unha cuestión máis, en canto, por exemplo, que é outro sector da economía moi importante, industria. Industria, pois nas nosas comarcas, que, por certo, son comarcas, tanto Arousa Norte como a zona de Arousa Sur, son comarcas económicamente moi dinámicas, con todos os problemas que temos, son económicamente moi dinámicas. Bueno, pois nos atopamos en moitísimos concellos con falta de chan industrial. Vostede pode entender que en toda a comarca do Barbanza, dos 4 concellos do Barbanza, en este momento non hai un metro libre de chan industrial. Acaban de construir, hai moi pouco, de inaugurar, relativamente pouco tempo, o polígono industrial de Rianxo, e xa non ten, xa está todo ocupado e vendido. Boiro leva tempo reclamando a ampliación do seu polígono industrial, Ribeira está en tramitación e a Pobra, pois tamén, non? Entón, fundamental, a Xunta de Galiza ten non só que estar á espera das solicitudes do propio empresariado e dos propios concellos, sino que ten que examinar e saber cales son as zonas onde hai actividade económica próspera e, polo tanto, fomentar ela mesma e incentivar, e digo incentivar económicamente, precisamente esa posta a disposición do empresariado que se queira implantar nas comarcas, nas que sean, precisamente para producirmos postos de traballo. Non pode ser que desde o momento en que se acaba o chan industrial dun polígono e se empeza a solicitar, pasen pois prácticamente 9 ou 10 anos hasta que temos unha ampliación. Por unha cuestión de tempo, hai que falar de políticas sociales que propón o Bloque Nacionalista Galego, doña Rosana. Bueno, pois aí en política social tamén un campo amplísimo, pero vou citar simplemente 2 cuestións que eu creo que lle interesan a todo o mundo, non? E que todos, dunha maneira directa ou indirecta, estamos afectadas. Sanidade e dependencia. Bueno, en sanidade quedou todos estes anos, no? Pero se faltaba algún exemplo, quedou claramente simplificado na manifestación que houbo o pasado domingo en Santiago, con miles de persoas protestando ali precisamente pola situación da nosa sanidade. Cal é a situación xeral da sanidade? Xa o vemos. Centros de saúde infradotados, hospitais comarcais, pero tamén hospitais xerais de referencia nas capitais infradotados e listas de agarda absolutamente intermináveis, non só en especialistas, sino mesmo na atención primaria. Bueno, nos propoñemos, para empezar, un plan de dotación de 200 millóns de euros así, rapidamente, nada máis chegar ao goberno, precisamente para desatascar a propia atención primaria e logo, paulatinamente, porque non se pode facer todo en un día, logo, paulatinamente, unha serie de medidas que nos leven sempre a mellorar a sanidade de cara aos pacientes, a sanidade pública, que, por certo, tamén todos estes anos se estiveron derivando moitos cartos precisamente que debían ir destinados á sanidade pública á sanidade privada. Dependencia, bueno,
Temos 15 anos de un goberno do Partido Popular donde cero, absolutamente cero prazas públicas de residencia en todo o país. Claro, nun país como é o galego, dos máis avellentados de todo o Estado español, realmente isto non se entende. Solo se entende desde o punto de vista do Partido Popular que non crea prazas públicas precisamente para engordar a empresa privada de dependencia. Queren convertir e están convertendo a vellez nun negocio e están no conseguindo. É todavía eso reversible e nós desde logo vamos temos tamén un plan contemplado no programa electoral, en primeiro lugar, para tratar que a xente hasta o punto que se poda quede na súa propia casa, na súa propia contorna, e polo tanto aí hai un plan para dotar de máis recursos económicos ao servicio da axuda á familia que prestan os concellos con moitas dificultades, e a partir de aí construción evidentemente de prazas públicas de residencia, entre outras moitas cuestións. Seguro que sí. Xa por falta de tempo, pero en breve, política institucional, autogoberno, donde metemos dúas cuestións que están un pouco enriba da mesa. Unha é a lei do litoral, cal é a postura e a proposta do BNG, que tanto afecta e tanto preocupa a toda a costa galega, e a outra sería a amnistía, digamos que un pouco a dedo, que está de volta mañán, volva a entrar no Congreso a proposta. Lei do litoral. Nós somos partidarios, xa dixen antes, que o Partido Popular en 15 anos non foi capaz de traer a Galiza unha sola transferencia. Nós somos partidarios, e así o levamos tamén no noso programa electoral, de reclamar todas as competencias que temos pendentes, absolutamente todas, de instar ao Goberno do Estado a sentarnos á mesa de transferencias, á mesa bilateral de transferencias, e que se nos transfiren as que aparecen no estatuto. Ni siquiera estamos xa solicitando a maiores, as que aparecen no propio estatuto do ano 81 e que o Partido Popular non solicitou. Lei do litoral. Transferencia, totalmente a favor. Non só estamos a favor, sino que a solicitamos moitas veces no Parlamento Galego e o Partido Popular votou en contra. Ben, unha vez que o Partido Popular elaborou unha lei, con un informe positivo do Consello Consultivo de que efectivamente é unha competencia galega, totalmente de acordo. É máis, para que non se me pregunte a posteriori, non estamos de acordo co recurso que interpuxo o Goberno Central. Non estamos de acordo, quero dicilo con toda claridade, porque o Partido Popular di que nós non decimos iso, con toda claridade, non estamos de acordo. Agora ben, o Partido Popular non tramitou esa lei, ou non a está tramitando como había que tramitala. Na propia lei, o Partido Popular, no propio texto da lei, recoñece que para que esa lei sea efectiva é condición indispensável tramitar a transferencia, transferir desde o Estado os servizos e as funcións precisamente para desenvolver a lei do litoral. Bueno, pois eso o di o propio texto da lei que elaborou o Partido Popular. Bueno, pois non o están facendo así. O BNG presentou unha proposición de lei no Parlamento para que se transfiran tamén os bens os servizos e funcións para poder desenvolver esa lei, e o PP votou en contra. Entón, a que conclusión chegamos? Que o Partido Popular non só non lle interesan as competencias novas, senón tamén que non é capaz de xestionar as que ten. Entón, esta lei do litoral foi un postureo por parte do Partido Popular e foi un elemento de confronto co Estado, pero evidentemente non teñen ningún interés en que se transfira nin eso, nin absolutamente nada a Galiza. Amnistía, comentamos? Cerramos? E cerramos. O tema da amnistía. A ver, nós non entendemos moi ben toda esta problemática da amnistía. Aquí en Galiza é un tema que tampouco nin nos vai nin nos ven moito, pero en todo caso, nós o que estamos a favor é, e do que estamos totalmente de acordo é en decir que no procés e en toda a problemática que pasou en Cataluña no seu momento non houbo nin violencia que non se poida, digamos, que non se poida, en fin, amortiguar ou que non se poda entender. Non houbo actos de terrorismo, non houbo absolutamente nada fora do normal, e nos entendemos que para avanzar
precisamente pois no entendemento e na convivencia cas distintas territorios do Estado hai que avanzar tamén en ese tema. Ten un minutiño o que vostede considere como despedida, como petición de voto, como do que lle queira decir a audiencia de Canarias Baixas. Bueno, pois eu aproveito, moitas grazas, para decirlle a toda a audiencia que nos este vendo e escoitando que van 15 anos alá de un goberno que xa en este momento está esgotado, que deu todo o que tiña que dar de sí e que, outros vimos con moita forza, con moitas ganas de poñer o noso país precisamente na vanguarda do emprego, na vanguarda da defensa dos servizos públicos e na vanguarda tamén do coidado e da promoción da nosa mocidade, que é a mocidade máis preparada da historia. Ben, se apostamos precisamente porque as cousas cambien, porque podamos ir a millor e por unha presidenta que poda gobernar coas mans libres sin estar sumisa a ningún mandato de ningunha forza en Madrid, temos que apostar polo BNG. E eu así convido a todo o mundo para o 18 de febreiro. Rosana Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto. Moita sorte, boa campaña. Moitas grazas. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas grazas. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade, facemos un pequeniño alto no camiño e recibimos a Raúl Santamaría, candidato polo Partido Popular a estas eleccións autonómicas. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por En Smith creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pues de novo continuamos con todos vostedes, gracias por estar aí, e é o turno para o Partido Popular, neste caso representado por Raúl Santamaría, un veciño de Vilagarcía de Arousa, que se presenta por primeira vez na lista do Partido Popular pola provincia de Pontevedra. Señor Santamaría, boa noite, benvido. E que fai un rapaz tan novo na política? Pois a verdade é que xa son 7 anos na política. Sí que é certo que nun paso máis abaixo na política municipal. Levo case 2 anos e medio como concelleiro en Vilagarcía,
pero deuse a oportunidade, quixeron contar comigo pois neste comicio autonómico, entón pois non podía dicir que non, había que dar o paso e intentar representar o mellor posible o Salnés. Bueno, usted é un home moi coñecido televisivamente. Que pasa cos da Arousa? Pois non o sei, Os mozos da Arousa. A verdade é que xa son 8 meses tamén na televisión, empezou como nada, un paso nun concurso de televisión, pouco a pouco foron pasando os días, as semanas, os meses, e 8 meses despois, pois aí seguimos pois defendendo Galicia, defendendo pois os nosos valores, pois entretendo cada día a máis persoas. Bueno. Veu onte o debate na TVG a 5? Por suposto que o vin. Que balance fai, que opinión ten, que resumen fai? Pois é curioso, a min recordábame moito cando eu era pequeno, estábamos no cole e había un rapaz ou unha rapaza que xogaba moi ben a algún deporte e dicíamos, veña, 4 contra 1, imos xogar 4 a ver se así conseguimos gañarlle a esa persoa. Para min ese foi o resume do debate de onte. 4 partidos que o único que buscaban era botar fora o Partido Popular. Víamos tamén contradiccións entre eles, mismo tema pero distintos datos, entón non sabíamos cales eran os certos, se o do Partido Socialista, se o do Bloque, de Podemos, de Sumar, e víamos por outra banda un partido sólido, un partido sereno, un partido que ao final o que buscaba era demostrar o traballo feito durante todos estes anos. Ese pois foi un pouco o resumo do que eu percibín onte. Ás veces a contaminación de datos é perxudicial, non? Porque, digamos que para a sociedade hai que ter unha lista oficial para que non te engañen, non? Ou que non te confundan, digamos. Sí, é certo que moitas veces tamén depende das fontes onde busques, sabemos que os datos pois podense manipular. É certo que moitas veces a xente da casa non necesita tantos datos senón saber a realidade. A realidade, pois, é certo que en certos casos hai que dar datos, datos reais, datos que poñan en valor o feito, pero sí que claro, que cada persoa pode dar un dato diferente según como colla. Dos 5 participantes e candidatos, 4 eran novos. Só había unha veterana que era Ana Pontón. Notou algún máis que a outro? Había nervios, ou polo menos ao principio? Sí, eu considero que os 5 comezaron moi nerviosos pola situación. Era o primeiro debate que se facía nesta campaña e, como dis, unha é a única que repite. Alfonso Rueda é certo que leva moito tempo na política, vicepresidente da Xunta, presidente provincial, pero era a primeira vez que se atopaba neste ámbito. Entón eu creo que bueno, para min o señor Besteiro pois estaba un pouco desubicado durante todo o debate, non conseguía encontrar ese sitio onde poder ser protagonista. É certo que estaba moi capitalizado pola señora Pontón e o señor Rueda. Aí se notou. Gustoulle o Ricerrace, preocupoulle tanto pola política lingüística como pola simpatía ou apoio a Bildu? Sí, é certo que cando saen certos temas, pois aí hubo un enfrentamento directo entre os dous candidatos. Eu sí que vin a señora Pontón moi nerviosa nese sentido. Cando era o cara a cara con Alfonso, pois sí que se lle notaba máis nerviosa, máis agresiva, e o señor Rueda pois cunha figura pois máis de presidente da Xunta de Galicia que a señora Pontón. Como valora vostede as enquisas que están saindo hasta ahora? Pois a verdade é que eu non son moi de facer casos en enquisas. Analizando as enquisas a nivel nacional, contaban con que o Partido Popular iba a poder, o señor Feijóo iba a ser presidente do goberno, non foi así. Agora, pois, non sabemos que enquisas escoller. Se escollemos as feitas en Galicia, pois vemos que otorgallese en case todas maioría o Partido Popular. Se collemos as do CIS, baixamos casi ata 34 diputados. Entón, eu creo que a maior enquisa é o 18 de febreiro. A xente, eu animo a toda a xente a votar, ten a oportunidade pois, de defender o que cree. Se considera que o traballo feito hasta ahora pois ten motivos para seguir na mesma liña, ou se necesitan un cambio. Eu entendo que cada un é libre de pensar o que queira, e a mellor enquisa é o de 18 de febreiro. Que
Que acto destacaría vostede dos celebrados polo Partido Popular? A Praza de Toros? Si, a Praza de Toros, eu creo que dentro do Partido Popular sempre se di que a Praza de Toros é a mellor enquisa para as eleccións. Se se consigue encher a Praza de Toros, pois avecina un moi bo resultado. Vimos como a Praza de Toros non había sitio para ninguén. Xa se avisou, o presidente avisou de que moita xente xa non fora porque ia ter que quedar fora, moita xente quedou fora seguindo o acto polas pantallas. Eu que tiven a sorte pois estar na praza, pois foi un acto increíble. Escoitar ademais a Rajoy, a Feijóo, que están nun momento pois de oratoria magnífico, e Rueda pois máis do mesmo. Entón foi un acto que uniu moito o partido, que lle deu moita forza para estes días, que quedan aún moitos días de campaña. Eu creo que vimos con moita forza. Como vai o autobús? Ten roda de repuesto? Está pinchada? Non está pinchada? Ten moitas rodas, non unha roda. A roda principal é a que mellor dirixe o autobús. Eu estou seguro que moita xente quere subirse ao autobús, está subíndose ao autobús, e que ese autobús ten un largo recorrido. Como está vendo e como ve vostede a campaña das outras forzas políticas? Pois é complicado porque eu son consciente de que para a oposición ten que ser difícil enfrentarse a un partido que leva casi 4 maiorías absolutas. É certo que xa non está Alberto Núñez Feijóo, pero temos a continuación de Alberto Núñez Feijóo, o presidente Rueda. A única maneira que teñen de facer campaña, na miña opinión, é manipular os datos, manipular a realidade e intentar pois desprestixiar todo o traballo feito ata agora. O víamos días antes co tema dos pellets, intentaron boicotear a campaña antes de que esta comezara pois con un tema dicindo que era o novo Prestige, que pois o mar en Galicia pois ia quedar moi perxudicado, e a quen estaban perxudicando era a xente do mar. Viuse como non era de tan alcance ni moito menos. Viuse que ao final o traballo feito pola Xunta deu resultado, e agora pois é un tema a ter en conta, pero moito menor do que se esperaba. Entramos en materia, se lle parece. Sí, por suposto. Das propostas que leva o Partido Popular en materia económica, e aí podemos meter un pouco todo, o mar, podemos meter a horta, podemos meter o agro, que lóxicamente pois están todos os gandeiros e agricultores protestando ante Europa. Hoxe empezaron en España tamén e aquí en Galicia. É unha situación que preocupa moito e que a PAC, lóxicamente, está perxudicando a todo este sector. Cales son as propostas do Partido Popular? Pois mira, eu creo que a mellor mostra do que se leva facendo é que Galicia, dende o ano 2009, leva aprobando os seus presupostos en tempo e forma. É a única comunidade autónoma que o leva facendo desa forma. O Produto Interior Bruto é o segundo que máis creceu de España dende o ano 2009. A taxa de paro pois tamén da mocidade, por exemplo, se redujo nun 30% dende que gobernaba o bipartito. E como vostede dicía, no tema da situación agraria, pois vimos de unha normativa da Unión Europea, do Pacto Verde, dunha situación que realmente nos preocupa sobre todo tamén a xente nova, porque hai un cambio de sensibilidade, hai un cambio co tema do cambio climático. É certo que ten que haber modernización, ten que haber moito cuidado co tema pois, dos combustibles, do tema das eléctricas, pero a Xunta de Galicia sempre estivo ao lado do sector productivo, tanto do mar, da agricultura, para facer políticas que acompañen o sector, unha liña enorme de partidas económicas para favorecelas. Escoitábamos estos días tamén a presidenta da Unión Europea, a Ursula von der Leyen, que dicía que a medida, por exemplo, que quería sacar para reducir a mitade de pesticidas, por exemplo, que xa iba parar porque consideraba pois que hai que estar ao lado dos agricultores, porque está claro que non poden traballar para ter pérdidas. Ao final, pois, vimos dunha guerra en Ucrania que afectou o tema dos combustibles, que subiu o precio da luz, do aceite. Entón están nunha situación moi complicada. Eu, por suposto, poñome do lado do sector e a Xunta de Galicia en todo momento. No mar? E no mar, pois mira, temos a sorte de estar nas Rías Baixas, temos o sector máis punteiro seguramente
das Rías Baixas, que o mar, moita xente, eu veño de familia do mar, meu pai, meu avó traballaban no mar, temos a sorte, pois xa digo, de vivir para min no mellor lugar do mundo, nas mellores rías do mundo, e a Xunta máis do mesmo, son continuas as partidas que se le van sacando para favorecer a xente do mar. Como dicimos, o mar é impredecible, non sabemos se as condicións climatolóxicas pois van beneficiar as mareas, non vimos a hora dunha problemática de que co tema do marisqueo pois hai moito alimento que morreu, e aí está a Xunta para sacar todas estas partidas que beneficien o sector, e non fai falta máis que preguntarle ao sector cal é a relación ca Xunta de Galicia, onde van dicir que é inmellorable o trato directo, e sabemos que moitas veces créanse conflictos dentro do propio sector, hai moitas disputas por como teñen que ser as actuacións, e a Xunta pois sempre intenta mediar entre todo o sector para buscar o mellor que beneficie tanto o sector como a Xunta, porque se beneficia o sector, beneficiámonos nós, e somos os primeiros que temos que tener o mellor produto nas rías. E pois contamos tamén pois co Intecmar, IGAFA, o centro que ao final está a preparar a moitos rapaces e rapazas para que poidan adicarse ao mar no futuro. Eu creo que somos pioneiros no que o produto do mar, e o sector pois eu creo que se sente moi respaldado pola Xunta de Galicia. E en turismo? Pois en turismo, pois mira, eu fai pouco que tive a sorte como mozo da Arousa de poder estar no acto da Diputación de Pontevedra en Fitur. Eu creo que Galicia pois xa é coñecida a nivel mundial, temos tanto por turismo gastronómico, turismo da ría, turismo do interior de Galicia, tiñamos estes días, temos a feira do Entroido, a feira do cocido en Lalín. Eu creo que somos coñecidos por moitísimas cousas. O Camiño de Santiago, a Xunta de Galicia leva facendo moitísimo traballo para que o Camiño de Santiago pois sexa coñecido a nivel mundial. É o ano que máis peregrinos veu a Galicia. Eu creo que somos unha parte de España que máis traballa polo turismo. Hai que seguir por esa liña, entonces. Por suposto, eu considero que é necesario seguir na mesma liña. E en política industrial? Pois mira, eu que son de Vilagarcía, temos que seguir avanzando. É importante que moitas empresas sigan querendo invertir en Galicia, pero, como decía o presidente onte no debate, seguimos esperando, por exemplo, polos fondos Next Generation, para que moitas empresas están esperando por eles para poder instalarse en Galicia. Isto depende a nivel nacional, en canto pois decidan que lle tocan a Galicia, pois poderemos seguir crecendo. Nós en Vilagarcía, por exemplo, seguiremos loitando para crear novo espazo no polígono, por exemplo, do Pousadoiro, para seguir creando suelo industrial. Eu creo que esa é a liña para seguir avanzando. E aquí como afecta a lei do litoral, según vostede, e a preocupación que ten toda a costa de Galicia, que non é pouca, pero que ademais colla moitos sectores, non só o turístico, sino que tamén o sector do mar. Sin ninguna dúbida, son moitísimas as persoas que están pendentes desa lei do litoral que afecta a Galicia. Eu creo que a preocupación tamén tería que ser dos partidos da oposición, onde víamos como non lles importa prácticamente o futuro de Galicia, non lles importa o benestar dos galegos e as galegas, pensan máis nos seus propios partidos. O señor Besteiro é un dos protagonistas desta lei, o que votan por terra que, pois todas estas demandas que fai a Xunta de Galicia ao goberno do Estado. El dicía onte que si el era presidente da Xunta, pois en menos de 2 meses a Xunta de Galicia pois ia tener a concesión desta... A transferencia do litoral para Galicia. Eu digo, a ver, é o seu xefe no goberno o que ten a potestade de otorgarlle a Galicia. O fai co País Vasco, o fai da mesma medida que o tería que facer con Galicia, e simplemente por ter un goberno diferente ou por querer ir en contra da Xunta de Galicia non o fai. Entón eu creo que son moitas as familias que dependen desto, moitos sectores, moitas bocas que alimentar,
e que creo que se ten que Non se solucionar. pode facer política con isto, non? Exactamente, es que eu considero que non se debe facer política que a responsabilidade que ten a xente, porque a xente está nas súas casas, non lle importa se un discute con outro, o que lles importa é o seu traballo, o que fan cando se levantan pola mañá, e prácticamente o que fan durante todo o día, e xogar con eso eu creo que é unha burla e non se merece a xente ver eso na política. Enerxías renovables, a eólica mariña, a outra eólica, o plantexamento e as propostas da Xunta por onde van? Pois eu creo que, ao igual que como falábamos do tema do mar, da situación agraria, a política da Xunta sempre pois ter un camiño a seguir. Creo que imos por bo camiño. É certo que temos que o precio da luz está desorbitado, eso afecta pois a industria, afecta moito pois a todo o sector. Eu creo que somos privilexiados por ter a situación xeográfica que temos e que temos que seguir traballando e seguir mellorando por utilizala de forma correcta e que realmente nos beneficiamos todos os galegos e as galegas dela. Políticas sociais, de emprego, aquí facemos un pouco sanidade, vivenda, vai separando e facemos un bloque grande. Sí, pois aquí é o que verdadeiramente me chama a atención da forma que está a facer política a oposición. A Xunta de Galicia leva traballando moitísimo por todos estes ámbitos na sanidade. Eu digo de antemán que queda moito por traballar. Non podemos dicir que a situación é boa, nin en Galicia, nin a nivel nacional, pero o que non podemos dicir é que é culpa da Xunta de Galicia. Estaba analizando diferentes estudos que colocaban a Galicia como que os galegos a colocan como a mellor sanidade a nivel nacional. O maior investimento en sanidade foi este ano. Temos 1.200, 1.400 millóns máis que cando gobernaba o bipartito en sanidade. Falan de recortes, falan de privatización, novos hospitais en Lugo, en Vigo, vamos a tener un novo Montecelo, en Vilagarcía aprobouse casi 20 millóns de euros para un novo centro de saúde, 7.000 médicos máis persoal médico que traballa nos Sergas. E falar de recortes e falar de que hai un atraso na sanidade, eu non estou de acordo. 3 de cada 4 médicos, por dicir datos que avalan o traballo feito, 3 de cada 4 médicos atenden en menos de 4 días, 2 de cada 4 en menos de 2. É certo que todos queremos que pedir unha cita e que non tela ao día seguinte, senón na seguinte hora poder acudir ao médico, pero eso na situación que estamos é moi complicado. A competencia de ter máis médicos que a problemática máis importante a nivel actual é o tema da atención primaria, que non hai persoal. Quen ten a competencia é o Goberno do Estado, convocar as prazas MIR para poder que estas prazas sexan ocupadas e logo seguir traballando como estamos a facer. Tema de educación, acabamos de coñecer estes días que a proposta da Xunta de Galicia de que as matrículas universitarias gratis nos 4 anos ou 5 según a carreira, se cumpres ano a carreira. Toda a educación gratuita dende os 0 anos ata a universidade. Temos o bono deporte para que as familias poidan adquirir o material para os rapaces e rapazas para que podan practicar os deportes que queren. A axuda tamén para as familias que van ter un fillo ou unha filla que podan ter hasta 3.000 euros para poder acadar esta situación da mellor maneira posible. É dicir, que en política social seguimos avanzando moitísimo, tarxeta xente nova para o transporte, menores de 21 anos totalmente gratuito o transporte, maiores de 65 totalmente gratuito, e que digan que a Xunta de Galicia quere privatizar, quere recortar, na educación acaba de firmar un convenio a Xunta de Galicia con 3 dos 4 sindicatos que a medio, curto e longo prazo vai beneficiar nos ratios profesor-alumno, vai baixar as horas dos mestres e mestras de traballo, xa somos a comunidade que máis reduce as horas do profesorado, e que se diga que se utilice todos estes temas para facer política, eu non estou de acordo. É certo que queda moito por avanzar, que hai moito que mellorar, pero o que queremos é seguir no mesmo camiño para poder facelo. E subindo ou baixando ou mantendo os impostos? Pois eu son partidario sempre de baixar os impostos. Falaba onte o presidente Rueda no tema das... o tema
no imposto de sucesións, os impostos de transmisións, que, claro, hai que baixalo, o aumentaba non só de pais a fillos, senón tamén nas liñas de tíos e primos. Eu considero que a xente traballadora ten que ter menos impostos, se tes menos impostos, pois ao final gastas máis, consumes máis, e a vida, pois ao final, ten que ser así, pero tampouco podemos o que podemos facer é atacar aos autónomos, aos empresarios, porque ao final os soldos os pagan os empresarios. Se un empresario que tiña 3 traballadores súbelle o IRPF, súbelle os impostos, ao final o que vai facer é ter dous traballadores en vez de 3, isto o que estás facendo é máis xente ao paro, entón hai que buscar un equilibrio entre as dúas partes. E autogoberno ou política institucional, como ve vostede isto? Pois eu entro dunha maneira moi clara. Se non goberna o Partido Popular en Galicia, imos ter o que temos a nivel nacional. Como din as enquisas, se facemos caso, a segunda forza é o Bloque Nacionalista, que ten unha idea clara, que o independentismo de Galicia, seguir os pasos de Cataluña, seguir os pasos do País Vasco. Falaba onte, decía yo con toda a razón do mundo o presidente Rueda, situar o galego como único idioma en Galicia. Nós temos a sorte, pois, de ser bilingües, de poder falar en galego ou en castelán. Esa é a liña que queren seguir. A amnistía aprobada polo goberno central, cando decían que non ia haber amnistía, non ian pactar con Podemos, non ian pactar con independentistas. Eso o vemos día a día, que é o que está a pasar a nivel nacional. Eso é o que non queremos para Galicia. Aprobáronse unha amnistía que lle costa 400 euros a cada galego, a condonación de deuda. Víamos agora, pois, está o tema das negociacións, si se aceptan os delitos de terrorismo, non se aceptan. Eu creo que simplemente é un circo para que pasen as eleccións en Galicia, e logo veremos como o presidente Sánchez pois acepta calquera cousa con tal de ter o sillón. Eu creo que pasa o mesmo e vai pasar aquí en Galicia. A presidenta, en caso futuro, como ela quere ser, Ana Pontón, o único que lle interesa é o sillón. Son 4 partidos, ou 3 que poden entrar, o Partido Socialista, o Bloque, está aí a dúbida si entra a Sumar ou non entra. Non lle importa as medidas duns, de outros, o que lles importa é votar o Partido Popular fora. Esa é a única medida, sen propostas para o país. Eu sempre digo, por que non se presentan xuntos, se teñen tan claro que van facer un goberno espléndido para todos os galegos e galegas, e en cambio, pois, teñen esas, discusións entre eles que non se poñen de acordo nin nos concellos que gobernan. En Pontevedra o vemos co Bloque o Partido Socialista, goberna o Bloque, e o Partido Socialista ameaza cunha moción de censura, non chegan a acordos políticos. En cambio, en Vilagarcía goberna o Partido Socialista. Escoitábamos fai días que o Bloque Nacionalista pois lle vai van firmar un pacto de gobernabilidade de 4 anos sen nada a cambio. Entón aí nós entendemos perfectamente que quere dicir ese pacto. Quere dicir que o Bloque non molesta en Vilagarcía, o PSOE non molesta en Pontevedra, porque, como digo, que o único que lles interesa é o sillón. Dalle igual os pontevedreses, as pontevedresas, os vilagarciáns, e así estamos. Eu creo que eso é o goberno do bipartito, multipartito, como se lle queira chamar, o goberno Frankenstein, como vemos a nivel nacional. E eso é o que Galicia non se pode permitir. Sería un retroceso para os galegos e as galegas, para a política galega, e nós queremos continuar nesa liña sen grandes propostas grandilocuentes que non se podan realizar. Nos propoñíamos esa gratuidade das matrículas universitarias aí ao señor Besteiro, que el tamén vai poñer as matrículas dos másteres gratuitas. Parece isto non é quen dá máis para convencer a xente nova de que vote o Partido Socialista. Eu creo que para convencer a xente fan falta feitos, fan falta mostras de traballo. Eu creo que nestes anos de goberno do Partido Popular está máis que claro o traballo e os feitos. A lei de amnistía ou a cesión da deuda a Cataluña non xenera unha competencia desleal ou un agravio comparativo entre o resto das autonomías? Por suposto, ao final o que está a se ver é que o goberno de España está a favorecer os seus socios de goberno, o que non apoia o goberno nacional
parece que vai en contra do goberno nacional, eso afecta a todos os galegos e as galegas. Nos o que estamos vendo é que por ser galego ou galega tes menos dereitos que ser catalán por o único motivo de vivir onde vivimos ou goberne quen goberne. Ao final, pois, o vemos día a día, o vemos... favorecía, decía o Bloque Nacionalista Galego, que daba o apoio ao Partido Socialista para favorecer Galicia, que unha das primeiras medidas que iban facer era a gratuidade das autopistas. O decía o señor Besteiro onte tamén, que decía que si ele é presidente da Xunta de Galicia, van ser gratuitas. Eu debo vivir nunha realidade paralela, vimos de ver a maior subida das autopistas neste siglo XXI cun goberno do Partido Socialista, que di o señor Besteiro que vai facer que sexan gratuitas, porque non o fan xa. Se é tan fácil, se só fai falta que ele sexa presidente, que o fagan xa, aínda que sexa o Partido Popular o que goberna. Ao final, eles son políticos, van en representación dos galegos e das galegas, e supónse que o que queren é o beneficio dos galegos e as galegas. Non se gobernan ou non gobernan, que lle digan ao seu xefe en Madrid que poña as autopistas gratuitas, que a señora Pontón, con ese apoio que lle mostrou para formar goberno, que faga o mesmo, que realmente non ten que ser presidenta da Xunta de Galicia para facelo, ten que dicirlle ao seu socio de goberno que o faga desde Madrid, que é o que ten as competencias. Eso, pois, se ve pois que é un acordo sen nada a cambio, que o único que lle interesa pois é acadar os beneficios dos seus socios independentistas. O vemos, ao final quen está gobernando España é un señor que está desde Bruselas, que marchouse nun coche, que non se digna vir a España, salvo que se lle perdoen todos os seus delitos. Temos que ir rematando, pero ten un minutiño vostede para dicir o que queira, pedir o voto á audiencia de Canarias Baixas ou resumen do que vostede queira. Eu o teño moi claro, eu o que lle pido á xente é que valore o traballo feito durante todos estes anos polo Partido Popular, que non se deixe manipular por enganos, por mentiras, por datos falseados. Os datos están para comprobarse, os feitos están para comprobarse. O Partido Popular quere seguir na mesma liña para que os galegos e galegas pois teñan un futuro, a xente moza poida estudar en Galicia, poda traballar en Galicia e poda ter os seus fillos en Galicia cos mellores recursos, con mellor material que lle aporta a Xunta de Galicia co Partido Popular, e temos o mellor presidente para facer isto. Un presidente que non vai vender as súas ideas ou o seu traballo a cambio duns intereses particulares, e que loitemos para que Galicia pois siga sendo como é, referencia a nivel nacional, a nivel europeo e a nivel mundial. Eu pidolle a xente ese apoio, que vai a votar o día 18, e que consigamos entre todos facer que Galicia siga avanzando, siga crecendo, que Galicia funcione. Raúl Santamaría, foi un placer contar con vostede nesta edición de Pleno Aberto de Falemos. Desexarlle boa campaña e moita suerte e hasta unha vindeira ocasión. Moitas grazas. A todos vostedes, moitas gracias por seguirnos, por estar aí, por compartir esta reflexión. Vostedes deciden. Estas foi as opinións e as propostas de goberno que mantuvemos co Partido Popular, con Raúl Santamaría, co Bloque Nacionalista Galego, con Rosana Pérez, e co Partido Socialista, con Julio Torrado. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moi boa noite, saúdos e gracias por estar aí. Programa ofrecido por
Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.